Que ajudaram a construir esse albergue, né? Desde o começo, desde o início da construção, porque isso a gente vê os peregrinos felizes e contentes quando encontram um albergue bem gestionado pela GACS, que tem uma capacidade aí de alocar hospitaleiros, de dar toda a infraestrutura, né, de execução, ao Conselho, né, que tem dado um apoio fenomenal aí a esse albergue, faz tudo, né? Faz tudo aqui no albergue, mais as coisas mais complicadas, né? Desde arrumar o aquecedor de água e tudo mais. E o Departamento do Turismo, claro, né? Toda a força que tem dado. E também agradecer aquelas bodegas e vinícolas que nos brindaram com vinhos aqui para a gente. Depois nós vamos fazer uma cata geral aí de Valdeorras. Então aqui está, estamos aqui por ordem alfabética, vou nomear todos. Se tiver um representante, por favor, levanta a mão, se identifica, né? A gente agradecer. Bodegas e adegas da região. Então, a adega A Coroa, Melília, Adega Melília e Filhos, Alan Doval, Sampaiolo, Joaquim Rebolledo, Quinta da Pesa, Rafael Palacios e esses que não já deram, claro, outros mais que poderia também, mas não tiveram oportunidade. E o seu Antônio aqui, que foi de bodega em bodega, haciendo la cata, la recolhimento de las botellas. Bueno, muchas gracias. Agora devolvo a palavra e para mim é isso, solamente agradecer a todos que colaboram com esse albergue, com todos presentes aqui para essa maravilhosa festa. Bueno, pues María, como hospitaleira tamén, é unha das que máis acude a este pobo, entonces dou a palabra para que nos axude Bueno. a ver a súa opinión. En representación de la Asociación Galega Amigos do Camiño de Santiago, AGAS, estamos moi agradecidos ao Concello de Cía da Rúa por darnos la oportunidad de tener la gestión de este albergue. La verdad es que estamos muy contentos, es un albergue maravilloso y el Concello y Turismo nos están ayudando un poco en las mejoras que necesita el albergue. Nosotros vamos pidiendo y dentro de lo que pedimos nos conceden, ¿no? Entonces, pues estamos muy agradecidos y tenemos pues mucha gratitud. No soy de hablar, entonces muchísimas gracias. Vale. Dentro do Concello estamos a vosa disposición. Esta andadura empezámola desde o Concello, con axudas, pero a última axuda, pois, desde o primeiro aniversario foi de Turismo, que nos axudou, nos deu un bon empuxón, deixouno todo bastante ben, en calefacción, en literas, en mobiliario, cunha pequena axuda, pero fixo moito. E aquí eles agradéceno, entonces, douche a palabra, José Perelles, para que nos expliques un pouquiño tamén como foi esa axuda. Pues nada, grazas, Ana, moitas grazas e thank you, Daniel, que realmente é o protagonista hoxe, é o peregrino número un do segundo aniversario deste albergue, que é un exemplo de colaboración. A verdade é que a veces en estes tempos parece que a colaboración entre administracións pois é complicada, pero neste caso pois foi unha colaboración fenomenal para que o albergue poida funcionar. É unha modalidade de albergue que funciona moi ben, porque é un albergue de donativo xestionado por AGAX, pero quero agradecerle sobre todo ao Concello esa visión que tuvo desde o primeiro momento na importancia que era dar acollida aos peregrinos que facían o Camiño de Inverno. A acollida está no ADN do Camiño de Santiago. Sin acollida e sin hospitalidade, pois este camiño que ten máis de un milenio non seguiría sendo o que é, un camiño universal que este ano recibiu máis de 530.000 peregrinos que recibiron a Compostela, pero nós, con un sistema que temos de medición de peregrinos, calculamos que son máis de 700.000, e a verdade é que ver como todos, por un lado, As institucións, por outro lado, a iniciativa pública e a iniciativa sin ánimo de lucro, pois traballa para que o camiño se faga grande e un camiño que, como quen dice, acaba de nacer, a pesar de que este ano cumple 10 anos como camiño oficial de Santiago, pois a verdade é unha grande satisfacción para nós que somos os encargados de xestionalo. Sabedes que nós temos unha rede de albergues que son 77 albergues públicos en toda Galicia, pero tamén hai outros modelos de xestión, hai máis de 300 albergues privados e tamén, pois, hai albergues de donativo. Sabedes que agora tamén a través do Ministerio de Cultura se está propoñendo a acollida como ben mundial de inmaterial, a acollida dos peregrinos, a acollida xacobea, e aí estamos traballando todos. Eso penso que vai ser algo moi importante que teña esa categorización, esa categoría de ben inmaterial, acollida dentro do camiño. E ao fin e ao cabo, pois todos facemos acollida, todos facemos máis grande o camiño, e este camiño de inverno que cumple 10 anos, pero prácticamente un recén chegado. Desde a Xunta de Galicia, a Axencia de Turismo de Galicia, que ten as competencias do mantemento do camiño e tamén da súa promoción, pois bueno, no Concello da Rúa salientaría pois esta actuación de mellora da estructura do albergue, que consistiu, pois, bueno, en que sea máis acolledor en canto a calefacción e tamén en canto a confortabilidade, tamén pois a posta en marcha desa oficina de acollida na Capela de Santo André, que haberá que dotar, verdad, Asunción, agora nunha segunda fase, e tamén pois quero anunciar que ao mellor tamén xa o sabedes porque está a información pública, a mellora de dous tramos dentro do Concello da Rúa, nun plan que temos de quitar o Camiño de Santiago pois, das vías nas que vai parello a vías que son en vías nas que hai circulación con vehículos a motor. Concretamente, investiremos máis de 300.000 euros en dous tramos, nun que a nós nos parece perigoso entre a igrexa da Nosa Señora de Fátima e a parte onde está o aserradeiro da Cigurria, e vamos facer un camiño complementario que vai ir desde evitando esa zona de Barreais, vai subir hasta Casa Grande, vai cruzar a Nacional 120 no acceso que hai ao Barranco Rubio e vai ir por a marxe dereita da Nacional 120. É un caso como o de Vilamartín, no que anunciamos que hai un tramo peligroso, pero que queira facer o novo tramo vai o ter sinalizado, como facemos en Vilamartín, en San Miguel do Outeiro, onde habilitamos, pois, un tramo complementario que vai por riba da Nacional 120 e evita esa Costa dos Pinos na que é difícil actuar. E ademais, pois tamén temos outra actuación desde o que sería a Residencia dos Pinos ata a fábrica de Autoneum, creo que se chama ahora, non? Autoneum. De xeito que se evitan ese tramo que está por riba do Parque de Bombeiros e despois por a o 533, pois bueno, vamos facer unha senda que vai paralela á vía, pero que vai facer moito máis segura a camiñada hasta sair do Concello da Rúa. E por outra parte, pois bueno, estamos traballando tamén na comarca de Valdeorras. Recentemente inauguramos un tramo no Bañadoiro, en Vilamartín, que tamén eliminaba ese paso por unha estrada local, pero que vai moi paralela á vía do tren, e o que fixemos foi levar o camiño pois máis preto da beira do encoro de Valencia, que ademais de facilitar a camiñada, pois tamén é un recurso novo que ten o Concello de Vilamartín como paseo para os seus veciños. Vamos a actuar tamén dentro deste plan de de eliminar ou de minimizar a convivencia da peregrinaxe coas vías na que hai vehículos a motor no Concello de Carballeda, nun tramo entre Carballeda e Éntoma, e unha das obras máis importantes dentro deste plan está xa dentro do Concello do Barco de Valdeorras, entre o límite de Carballeda e o que é a fábrica de grafitos, por situalo, non? Aí consideramos tamén que esa estrada é perigosa porque ahora mesmo tamén vai haber un acceso da circunvalación do Barco desta obra que entón, pois vamos tamén eliminar ese traxecto que iba por dentro da estrada entre Sobradelo e as Casas Baratas do Barco, e aí sí que faremos unha pasarela de xeito que o camiño, pois, bueno, que sexa cada vez máis seguro, haxa cada vez máis acollida e, bueno, pois teña cada vez máis dotacións, tendo en conta que é un camiño que naceu, pois nada, eso, hai 10 anos, como decía eu, e que vamos dotando pouco a pouco. En Quiroga, por exemplo, tamén se está mellorando o albergue, que é un albergue municipal, a xestión é semellante a este, tamén era un antigo colexio e o que se está acondicionando son as antiguas cociñas, pero a verdad que dá un bo servizo e tamén pois xa en Lalín, por poñer un exemplo, tamén vamos mellorar nesa converxencia entre o camiño de inverno e a Vía da Prata. En Bendoiro estamos xestionando pois tamén unha pasarela por riba da Estrada Nacional. Todo eso máis un acordo que tivemos coa Asociación de Concellos do Camiño de Inverno que permitiu, pois, bueno, que mellorar a xestión que ten esta asociación e tamén facer promoción do propio camiño. Recentemente pois, se gravou un documental que se vai emitir na televisión española e que é un acordo que probablemente renovemos próximamente, pois, bueno, fai que desde a Xunta de Galicia pois, estemos traballando para que o camiño de inverno pois, sexa cada vez máis recoñecido e sexa cada vez unha vía pois, máis transitada e que superemos pois, bueno, eses 2.800 peregrinos que tivemos o ano pasado que recibiron a Compostela, probablemente fosen máis, pois que cada vez se incremente e que Valdeorras, a Rúa nomeadamente, pois poida ser cada vez máis unha vila xacobea como ven sendo desde históricamente. E nada máis, que o albergue, grandes éxitos para o albergue e bo camiño, Daniel, good way. Gracias. Y que todo vaya bien y que llegues a Santiago sin que llueva mucho. Muchas gracias. Gracias.